No me atreví a preguntarle así de tal, pero después, claro, trabajan ya así porque pongo un caso en ese momento. Para un país, ter un idioma e unha cultura propia non só é un elemento básico da súa identidade, senón que é un elemento imprescindível para facer posible o progreso social e un elemento imprescindível para o desenvolvemento económico. En todos os países avanzados, cada vez a cultura ten un peso máis importante na súa economía e un factor de creación de riqueza e de emprego. E frente a este potencial que ten Galiza por ter un idioma e unha cultura propio, vemos como o Partido Popular practica sistemáticamente o ataque ao noso idioma e o ataque á nosa cultura. O señor Feijóo empezou a legislatura cun decreto que atacou claramente o galego, cun decreto que tivo como consecuencia que no ensino infantil, nas cidades, só estén escolarizados en galego o 3% dos nenos e nenas, cando había un 40% de pais e de nais que querían que os seus fillos fosen escolarizados en galego. Unha política que tivo como consecuencias continuos recortes, o apoio á creación e á industria cultural galega, que buscan claramente convertir a cultura galega nun elemento marxinal no noso país. E unha demostración desta estrategia é o que está acontecendo coa Real Academia Galega, unha institución básica do noso país, unha institución básica na defensa, promoción, coñecemento do noso idioma, pero tamén na defensa, promoción e coñecemento de todos os ámbitos da nosa cultura. E a Real Academia Galega está sendo víctima dunha política de brutais recortes. Primeiro, por parte do Goberno do Estado, simplemente nos dous últimos exercicios orzamentarios se recortou a súa asignación nun 70%, algo que non se corresponde, por exemplo, co trato que o Goberno Central dá a outras institucións. Estou pensando na Real Academia Española, estou pensando en outras institucións de carácter científico español, e iso en Galiza tamén vai acompañado dunha política de recorte sistemático por parte do Goberno Feijóo, que poñen en perigo que unha institución clave para o noso país, como é a Real Academia Galega, poida desenvolver as súas funcións. Se comparamos, por poñer un exemplo, a asignación que fai a Xunta de Galiza, a Real Academia Galega, para o desenvolvemento das súas funcións institucionais, coa asignación que teñen institucións semellantes, non só en Cataluña, non só no País Vasco, sino tamén na Comunidade Valenciana, sino tamén en Navarra, a asignación, insisto, é que é total e absolutamente ridícula. Non busca outra cousa que provocar o esmorecemento dunha institución que é básica para Galiza. E desde logo, para o Bloque Nacionalista Galego, o rumbo ten que ser outro. E o BNG comprométese a partir do 21 de outubro, cando se produza ese cambio real polo que vai apostar a sociedade galega, de convertir en estratégico o apoio, a potenciación, o desenvolvemento do noso idioma e da nosa cultura. No campo idiomático, para asegurar a igualdade real entre o galego e castelán, con políticas de normalización lingüística realmente merecentes do seu nome. En o que afecta a cultura, darlle o apoio institucional á Real Academia Galega que merece e impulsar, apoiar decididamente todo o traballo de creación, divulgación, difusión cultural en galego e impulsar unha potente industria cultural propia. Se me permiten que o resuma cunha frase, para o BNG, o galego é o primeiro frente á proposta do PP First English. Moitas gracias.